Boas estresadas, somos Antía e Alberto e volvemos unha vez máis ca nosa sección Non se estresen. Neste vídeo imos falarvos dunha lei moi adecuada para esta época do ano, a lei do xeo. Quizáis poderíades pensar que ten algo que ver con eso de Frozen, pero non. Olaf non vai a estar entre nós. Nun minutinho explicámoslo. Pois ben, son eses comportamentos que algunhas persoas usan para ignorar a outras a modo de castigo, porque consideramos que fixo algo mal. Pode ser habitual, tanto dentro das parellas como cas amizades. Tamén se coñece como a tiranía do silencio, porque, sabes, enfado e non respiro. Menuda lei máis chunga, non? Ainda que non o parezca, é un tipo de violencia psicolóxica ou emocional que se lle fai a outra persona. É moi típica daquelas persoas que falan cunha conducta pasivo-agresiva. Para non só alumnado, hámster dragón. Violencia? Sí, porque estamos facendo dano á persoa que ignoramos. Ou a vos gustamos que pasen de vos? Bueno, pois se non o entendedes, deixando de falar desa persona, estamos non tendo en conta o que sinte. É dicir, non a escoitamos ou facemos que non a estamos a escoitar. Polo tanto, empatía, cero. Esa persoa podería pasar por Casper, porque nin non verte, nin oírte. Claro, ata que digas o que eu quero. Con este tipo de comportamento, o que estamos a facer é tratar de anular a outra persoa. Porque claro, se te pones no lugar da outra persoa, non sabe o que ocurre. A ver, a ver, a ver, a ver. A ver. Estásme dicindo que hai xente que pensa que por non falarlle a outra vai arranxar un conflito, ni que o silencio fora algo moi educativo. A notación é importante. As outras persoas non nos leen a mente. Se calamos en máis, non saben por qué. Como igual o fixestes algunha vez e non vos desconscientes, imos a poñervos algúns exemplos. 1. Deixar de responder durante unha conversa porque algo nos parece mal. 2. Pasar do que di a tua parella ou amizade á hora de tomar unha decisión. 3. Non ter en conta que nos piden ou necesitan as outras persoas. Ai, hoxe apetéceme moito ir ao centro comercial. Pois se prefería pasar. Imos logo ao centro comercial. 4. Fingir que non se lle escoita. 5. Non responder ou responder con monosílabos. Hoxe fun a visitar a miña irmá. Ah. E sabes que me dixo? Que podíamos ir cear mañá. O 6. Mostrar desinterese por lo que outra persoa fai ou di. Viches o último reto de TikTok? Que dis? O reto no cal bailan en grupo. 7. Non mostrar cariño e ignorar conscientemente o sufrimento da outra persoa. Pois si, xente do mundo, a única maneira de solucionar un conflito é falando. O silencio, o único que vai a facer é que xurda, e que xurda en plan hámster nunha roda, é dicir, continuamente. Ah, é unha anotación máis. Se estás sufrindo a lei do xeo, non te sintes culpable, porque esa é a razón pola cal te están facendo baleiro. Tende en conta que se se enfada e non respira, acabará morrendo de asfixia. E se non se asfixia e se repite, mellor que non vos bebedes con esa persoa. Esperamos que vos gustase este vídeo. Se vos molou, dadelle a like e suscribídevos.